Aquí comeza Historia e Historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade. Na madrugada do 22 de xaneiro de 1961, comandos do DRIL, Directorio Revolucionario Ibérico de Liberación, 12 portugueses e 12 españois tomaron o buque Santa María, un transatlántico de bandeira lusa que facía a ruta desde o porto venezolano de La Guaira a Vigo e que levaba a bordo a 609 pasaxeiros de distintas nacionalidades, a maioría españois e portugueses, aínda que tamén había venezolanos, holandeses e estadounidenses. Esta operación foi inspirada e deseñada por Xosé Velo, Celanova, Ourense, 1916, São Paulo, Brasil, 1972, un poeta galeguista, republicano e antifranquista, exiliado en Venezuela despois de ser detido nunha redada contra a guerrilla antifranquista, ser torturado e conseguir fuxir dunha cárcere de Franco xunto con Mariano Otero Castelao. Velo foi fundador e director dos Comités de Acción de Galeuzca, unha organización política de nacionalistas galegos, vascos e cataláns, creada en Caracas en 1959, cando Velo xa comezaba a soñar con deseñar unha acción audaz e espectacular que chamase a atención á comunidade internacional sobre as ditaduras ibéricas. O secuestro do Santa María, rebautizado polo DRIL como Santa Liberdade, tiña dous obxectivos: denunciar internacionalmente a pervivencia das ditaduras e chegar até a illa de Fernando Po, a Guinea Española, para deste xeito alimentar focos revolucionarios nas colonias africanas. Case inmediatamente tiveron que renunciar a este segundo obxectivo. En contra do que indicaba a información recabada durante os preparativos do secuestro por parte do equipo portugués do DRIL, non había lanchas nen armas a bordo para conseguir este obxectivo da misión, confesaba recentemente Camilo Mortagua, un dos poucos comandos que aínda vive, nunha entrevista que mantivemos na súa casa nunha aldea do Alentexo portugués. Como durante o asalto ao barco se produce un tiroteo accidental no que morre un tripulante e outro é ferido de gravidade, deciden, a proposta de Velo e fronte ao criterio dos outros dous líderes da operación, os militares Xosé Fernández, un galego con experiencia no exército republicano, e Enrique Galvão, un antisalazarista portugués, desembarcalo na illa de Santa Lucía para que recibira asistencia médica, o que na práctica supuña cambiar o plan inicial, concentrándose no primeiro obxectivo e renunciando ao segundo, máis garantindo que a operación sería considerada en todo momento como unha acción política e non un acto de piratería, como pretendían Franco e Salazar. O meu pai dicía que lle salvaran a vida aos estadounidenses que ian a bordo no barco, porque Franco e Salazar querían fundir o buque o antes posible para que deixaran de estar en toda a prensa internacional, mais a Armada dos Estados Unidos impediullo, protexendo os seus cidadáns. Recorda desde Monforte Manolo López, fillo duns dos pasaxeiros que viaxaba de Venezuela a Galiza a bordo daquel barco tomado por galegos e portugueses. Por outra banda, o secuestro acaparou os titulares da imprensa internacional, chegando a ser obxecto de atención na primeira roda de prensa de John Fitzgerald Kennedy como presidente. A operación tiña sido deseñada con moito cuidado por Velo, que levaba meses estudando Dereito Internacional e Marítimo, para que a súa acción non poidese ser considerada un acto de piratería, máis senón unha operación política de denuncia, como así dictaminou o Departamento de Defensa dos Estados Unidos nuns informes aos que tivo acceso o historiador catalán Xavier Muntañá. O desenlace do secuestro do Santo Liberdade produciuse cando Jânio Quadros tomou posesión como presidente do Brasil o 31 de xaneiro de 1961, ofrecendo asilo político aos membros do DRIL. O 2 de febreiro, a día da deusa do mar na tradición da santería Yoruba, Yemayá, o barco entraba triunfante no porto de Recife, recibido por unha multitude
como recolle a imprensa local, desembarcando pasaxeiros e tripulantes. Os comandos recibiron honores oficiais e foron acollidos como refuxiados políticos no país. Belo e o seu fillo, que tamén aínda participara na acción con apenas 18 anos e que actualmente vive no Brasil, pasaron uns días en Recife nun cuartel que lles foi ofrecido polo goberno. Aínda que ideada e bautizada inicialmente como Operación Compostela por Xosé Belo, a denominada finalmente como Operación Dulcinea, é considerada pola historiografía portuguesa como o principio do fin do salazarismo. Curiosamente, nunca se recoñeceu que esta acción foi deseñada realmente por un galego exiliado e non por Enrique Galvão, que asumiu a portavocía do drill nun primeiro momento por indicación de Belo, dado que o barco tiña bandeira portuguesa. Esta operación é o primeiro secuestro internacional dun transatlántico por unha reivindicación política, a denuncia das últimas ditaduras fascistas de Europa. Posiblemente sexa a acción máis espectacular, valente e imaginativa xamais realizada contra as ditaduras ibéricas, a que tivo maior repercusión política e propagandística internacionalmente. O secuestro durou 12 días e tivo en vilo o mundo inteiro. Supuxo o inicio dunha disidencia armada militar contra o regime portugués e a estreita colaboración entre os sectores máis radicais do antifascismo ibérico. Franco, axudado pola pasividade e as divisións que existían no antifranquismo do interior e do exilio, conseguiu ocultar para sempre un dato moi significativo. Aquel secuestro tamén foi unha acción contra el, inspirada e deseñada fundamentalmente por Pepe Belo, un celanovés galeguista que tiña conseguido fuxir da represión franquista. Ola, moi boas, eu son Germán Esteves, xa sabedes, o Germano a portuguesa, e aquí estades nesta edición especial do Historia e Historias. Acabades de escoitar un texto da blog Frontera, escrito por Aser Álvarez no 2022, baixo título Xosé Belo, Don Quixote de Celanova e o secuestro do Santa María. E aquí estamos, como sempre, nos estudios da radio, acompañados do ben querido noso historiador particular, afiando coitelo. Moi boas, señor Abranda Orraca. Moi boas, que tal? Moi ben, non sei, xa me estabas comentando que infelizmente xa non está vivo, non? Este tal Mortagua. Este tal Mortagua, este texto do 22, xa 3 aniños, xa o Mortagua como tal xa non está vivo. Faleceu os 90 anos de idade do ano pasado, en 2024. Correcto, e vemos unha operación que prácticamente non chegou aos nosos días, non houve moita información desta cuestión, máis que por románticos, Abraham. Sí, hai o documentario este de Margarida Ledo, de Santa Liberdade, que o problema desas producións pois é que si o poñen na TVG, pois é as 2 da mañá na TVG2, non? Así vai a ser que o vexa moita xente. Entón tamén non tivo moita difusión, así que sí que ten aí esa importancia. Xosé Belo, que ademais era dentro do drill un dos secretarios, había 2 secretarios xerais, sendo un directorio ibérico contra as 2 ditaduras existentes no momento. Estaba dunha banda o Humberto Delgado e doutra banda o Xosé Belo. E o certo é que sí, Xosé Belo foi un poquinho quen tivo esa iniciativa, inclusive na propia fundación do directorio, que comete os seus primeiros actos de resistencia en Madrid por volta de 1960, e depois xa con bastante, aí foi xa Porto a suxeitar o cubata, non? Basicamente, en plan de isto de Madrid, de reventar un par de locais de falanxe non chega, non? E xa pois capturar aí o Santa María, que aí, pois como diría moita xente, quen mandou os turistas ir de turisteo de Lisboa a Miami, non? Que nos mandou? Da Guaira a Vigo. Claro, agora que non se queixen, non? E efectivamente houve unha morte máis accidental do que intencionada, non? A do terceiro piloto do Santa María,
que nos primeiros instantes pois aí na confusión pois resulta ferido de morte. Si é certo que os propios revoltosos, como aparecen na prensa portuguesa, aseguran que non tiñan nin os homes nin as armas para facer o que era o secuestro de todo o navío, mas os militares que estaban a bordo, sospeitando que podía haber pois máis revoltosos encubertos e que puidas entrar armas agochadas, pois de seguida se renderon, e entón pois xa conseguiron completamente, non, aí o mando do barco. Se ven esa morte accidental, torceu un pouquiño os planos, sí, e víronse pois un pouquiño condenados a ter que ir cara a Brasil, e inclusive pois valoraron distintos sitios onde desembarcar, porque sí que comezaron a ter certos problemas tamén coa comida e coa agua dentro do barco, e entón pois sí que acabaron pois por buscar ese asilo político, que a Xosé Velo pois valeulle tamén pois iso para sentarse no Brasil, en São Paulo, que sería onde viría a morrer xa no ano 72. Pepe Velo, que tamén foi escritor, comeza a ser un pouco recoñecido, polo menos aquí na terra de Celanova, tamén xa como parte importante desa historia disidente, non? Sí. Bon, dende que fundou unha libraría, a ver, co típico nome de zapatería, carnicería, Nós, que é algo así que vale no ámbito galego para calquera tipo, aparte dunha revista, para calquera negocio, non? Así, carnicería Nós, quiosco Nós, taberna Nós, non? É así, é como por a nosa terra, non? E funda iso, inclusive unha editorial coa vontade de traducir, ou máis ben transcriber ao galego portugués, obras galegas. Se ven o único que sae pois é unha obra de Rosalía, non me lembro agora se era Follas Novas ou os Cantares Galegos. E depois, bon, pois el vai sobrevivindo en São Paulo ata que finalmente falece. Si é certo que el xa tivera certos problemas antes de fundar o directorio, non? O directorio é, pois iso, comeza a xermolar no final da década de 50, mas el xa previamente fixera parte pois desa resistencia por parte das mocidades galeguistas ao franquismo, pasando a Portugal e inclusive sendo arrestado pola PIDE no ano 48. E ao ser libertado marcha para Venezuela, onde había pois inclusive algún correligionario del de tempos incluso infantís, non? Como Celso Emilio Ferreiro, sí. Se coñecían dende noviños. Se ven, Celso Emilio pois non chegou a renegar de Celanova, e o Pepe Velo era Carlos de Xunqueira, non? Daqui pasou por aquí para a comarca. Tiña nome de batalla era Carlos de Xunqueira de Envía. Non fora ser que o asociasen pois con Celanova e fosen tras da súa familia ou cualquier cousa. Claro, ao final iso non é só cousa de película, o tema de esconder a identidade real. Que boa. En que lugar colocamos entón a Pepe Velo neses anos de migración, bueno, un pouco de contestación aí desde ese movimento tamén político, activista, e mesmo con accións tan gordas como estas do... Sí, el aí está dentro desa migración galega que tiña un forte sentimento galeguista, non? Que posteriormente, e xa segundo foron morrendo os vellos e vindo as seguintes xeracións que xa non tiñan tal vez esa relación tan directa coa Galiza, e aparte comezaron a recibir cantidades inxentes de diñeiro institucional a partir da aparición da autonomía galega, pois foi perdendo un poquinho ese carácter combativo, mas se pensamos, pois ao final toda esa emigración que fomentou pois algo tan patriota como a propia estrela do himno, non? E demais, non? Inclusive a propia bandeira galega que ven da lá, non? E como todo ao final sí que há moita esa relación de débeda que non se acaba de
materializar, non? Inclusive pois co tema que falamos nalgún outro episodio do tema da presidencia, da primeira presidencia da Galiza por parte de Castelao, non? Correcto, que ainda está aí no debate. Pois Pepe Velo que nunca, por certo, nunca que nos mantivo en Vilo. En Vilo non, en Velo tamén, como dixeches. E en Velo, e que non chegou ver a morte de Franco. Non, claro, el sí faleceu aí e seguramente non tan ben cuidado como Franco, porque faleceu dun edema pulmonar, así que posiblemente pues, sufrindo bastante. Alá en São Paulo, sí. Pois 50 e pico anos despois, lembrando... E non son un apontamento máis, é certo que viuseme agora, porque faleceu, falábamos de Camilo Mortágua, faleceu Camilo Mortágua, mas o seu legado segue a través da secretaria xeral do Bloco de Esquerda, que é Mariana Mortágua, filla de Camilo Mortágua, e tamén súa irmá Xoana Mortágua, que é deputada na Asamblea Nacional. Pois dito está, como dicimos, lembrando o papel fantástico de aquela xente tamén que se xogaba o pelexo, sí. Como foi o caso de Pepe Velo Mosquera, este celanovés, este tal Carlos de Xunqueira, tamén aí no argot, que como ben titulan neste texto que escoitamos ao principio, é unha especie de Quixote aí loitando contra os muiños. Efectivamente. E unha especie de... Si, non foi por acaso que escollesen o nome de Operación Dulcinea, non? Para esa denuncia internacional de dúas ditaduras que seguían vivas e mantidas polo bloque occidental, non? O que viría a ser a OTAN. Sí, e ata que punto é a cabo tamén? Ata que punto iso que comentábamos de que o propio Kennedy comentou na súa primeira locución a cuestión. É dicir, tamén isto estamos falando de algo que igual nos rebenta a cabeza de pensar da importancia daquel sí. Secuestro. Sí, porque de facto chega un momento no que o barco vai todo o tempo acompañado dun submarino yanqui. Se ven, si é certo que os membros do drill sempre renunciaron a que exercese de mediador Estados Unidos, porque sabían que nese caso sí que ian ser enviados de volta para Portugal e España e pasados polo patíbulo. Historia e historias aquí no Galiportus, falando de Pepe Velo e esa increíble historia daquel transatlántico portugués, o Santa María, que acabou sendo o Santa Liberdade. Historia e historias, o voso espazo no Galiportus, onde degrañaremos a historia con rigor e amenidade.